Son Laura Piñeiro, son editora de vídeo, tanto de cine como de televisión, e aquí na proa o que fago é desenvolver a miña actividade como autónoma e ofrecer servicios de edición. Tive a oportunidade de estar na proa antes traballando con outra empresa, con Serea Films, e a verdade que disfrutei moitísimo do espazo, é un sitio moi diáfano, con moi bo ambiente e parecime un lugar moi axeitado para comenzar a miña actividade como autónoma. O que máis me gusta do meu traballo é poder aportar a moita cinematografía e historias que se contan dende Galicia en galego, que tamén aporten ao noso imaginario cinematográfico, pero tamén me gusta moito montar moitas outras cousas, todo tipo de proxectos. Pois recomendaría un documental chamado Tras as luces, de Sandra Sánchez, que é unha historia moi fermosa, circular, que creo que está moi ben reflectida, é moi humana e que nos axuda moito a contar todo tipo de realidades e historias que acontecen ao noso redor.